Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal? Benvidos. Hoxe, para comezar con este espazo de deportes no novo ano, no 2013, acompáñanos o xogador de squash Borja Golán, que comeza o ano da mellor forma posible, estando no top 10 da súa modalidade deportiva. Borja, benvido, que tal? Como estás? Hola, moi ben. Borja, como dicimos, entraches nese top 10 no que estiveras así un pouco relámpago, non? Naquel 2009, voltaches agora, supoño que estás moi satisfeito de comezar así o 2013, non? Sí, foi xa, bueno, fai moitos 3 anos xa que cheguei a esa posición e foi unha mágoa porque, bueno, nada máis saber que iba a entrar no 10 no ranking de setiembre, pois 2 días antes lesioneime de gravidade e non puiden disfrutar desa posición nin poder loitar para estar un poquinho máis arriba, non? Pero, bueno, agora xa pasaron eses anos, esa rehabilitación que durou moitos meses, e dende tiña o obxectivo de volver a chegar aí arriba. Foi moi difícil porque ata fai uns meses realmente non vin que estaba aí cerquiña. Bueno, saleron 2 meses moi bons ao final do ano pasado e estamos aí, agora hai que loitar para chegar máis arriba. Sentiríaste un pouco decepcionado se ao final non chegaras a estar entre eses 10 primeiros? Como te dicías, era un obxectivo que te tiñas marcado. Sí, o obxectivo, a ver, o número de estar de 12, de 11, de 10, de 9, de 8, ao final é o mesmo, o nivel é o mesmo, aí os que estamos aí temos o mesmo nivel, non porque estes de 10 vas a estar xogando mellor que o que este de 12 ou incluso que este de 8, pero simplemente é un número especial e bueno, o de estar de 10 é unha simple anécdota, pero sí que chegar aí pois conleva un esforzo, é un sacrificio que eu propúxenme intentar non facelo. E se non chegaba este ano, pois non había que baixar a cabeza e intentar, porque, bueno, xa che digo, estando de 15, 16, xa está ben e sempre hai que mirar para arriba. Agora estou de 10 e non me plantexo seguir de 10, plantexome chegar ao 8 ou 7, ainda que baixe, pois o obxectivo está aí. Pois comezas este mes de xaneiro nese número 10, vai ser difícil mantelo, xa dis que queres seguir escalando un pouquiño máis a postos máis arriba, pero non sei como ves o panorama, se vai a ser moi complicado. Eu sempre vexo o panorama moi complicado, porque cando baixei ao posto 103 dentro do número 10 e vin o tempo que había perdido e os outros xogadores gañando ese tempo que me levan de ventaxa, pois o veía complicadísimo volver a chegar outra vez aos 10. Pero xa che digo, co tempo e con esforzo e sacrificio, eu creo que as cousas se poden conseguir. Nunca pensas que vas chegar, porque eu tamén teño os pés no chan e son obxectivo, pero tamén, sabes, non me creo máis que os demais, pero eu creo que eso, con esforzo e dedicación as cousas se consiguen. E agora eu consegui este posto, pero para nada xa estou contento fai unhas semanas cando sabía que iba a chegar, pero agora xa non te podes conformar con iso, hai que seguir aspirando, porque eu creo que se te conformas con estar de 10, ao final vas baixar, entonces tens que poñer as miras un pouco máis altas e intentar subir, aínda que sexa difícil. Non sei se fixeches algo especial, se rezaches a alguén, se levabas algún amuleto cando xa chegaches ao número 10 para que non che volvera a pasar o mesmo, como ti recordabas aquela vez que conseguiras ese posto e xa no mesmo momento te lesionaches e focheste a postos moi abaixo. Non sei se esta vez fixeches algo en especial, a ver se che duraba. No, a verdade é que non fixen, a ver, faz cousas que antes non facías, intenta sempre mellorar cousas que antes non facías tan ben, pois é o que che digo, pois coidarte un pouquiño máis, fortalecer máis os músculos, quentar mellor, sempre que te lesionas unha lesión de tanta gravidade, pois intentas prepararte máis para que isto non volve a suceder. A nivel de supersticións, pois, bueno, non moitas. Foi gracioso porque outro día, o 29 deste mes, do mes pasado, de decembro, xusto foi o día que, cando me puxera de 10, fai 3 anos, o 29 fai cando me lesionei. Ese día 29 fui a xogar un partido a Bertamiráns, que era un partido benéfico, que facíamos así
Bueno, entonces sí que o pensei, dixen, fai Un partido de fútbol, fai un montón de tempo que non xogo ao fútbol, ademais un campo de erva grande e tal, e xusto foi o día que 2 días antes de que salir o ranking, a non me poña 10, entonces pasouseme pola cabeza o momento, pero ao final non pasou nada e estuvo ben. Dixeches, vou andar con cuidadiño, por Sí, a verdad que non sí. vai agora... Non entrei moi forte ni nada, para que non me entraran a mí tampouco, entonces... Bueno, que tal se che dou o fútbol? Estuve en 20 minutos correndo, durante os primeiros 20 minutos só corría e non toquei un balón, con eso che digo todo. Pero bueno, despois está claro que os rapaces do Bertamiráns deixaronos xogar bastante, portáronse ben, entonces algún balón despois sí que tocamos. Bueno, ademais era por unha boa causa ese partido, así que o caso é colaborar, non? Sí, sí, claro que sí. Contanos como foi todo ese traxecto ata que conseguiches chegar a ese posto 10. Como foron eses torneos, como os viviches ti? E como foches vendo que si era posible chegar? Sí, os primeiros torneos xa se remontan ao 2010, que foi cando empecé a competir en maio do 2010, finais de maio, a primeira quincena de xuño, xoguei os meus primeiros 2 torneos, vindo das previas gañei os 2, está claro que eran torneos máis baixos, porque como o ranking non podía xogar os máis grandes, pero sí que me din conta outra vez que quizáis o nivel non era o mesmo que antes de lesionarme, pero as ganas de facelo ben e a motivación que tiña era moito maior entonces, porque tiña moitas ganas de volver, de escalar no ranking o antes posible, e a partir despois viñeron moitos altos e baixos, porque realmente ata o ano de estar competindo, o teu nivel non acada unha regularidade, eu creo. Faz vos torneos como os que fixen esos que gañei, pero despois veñen baixadas, subidas, estar casi un ano sin competir, pois notase moito. Entonces, pero bueno, xa che digo, había torneos que se facían mal, chegaba a casa con moita motivación para seguir adestrando, e cando os torneos salían ben, pois tamén viña con moitas ganas para seguir adestrando. Eu creo que eso é importante. Paso que pase, ganes ou perdas, sempre tens que mellorar, non? Entonces, eso foi un pouco a miña filosofía. Por ahora vai ben, a ver se sigue indo tan ben. E durante este último ano, xa cando vías que cada vez estaba máis cerca, que che ian saindo ben as cousas, que torneo destacarías? Pois, bueno, este verano fixen unha boa pretemporada, eu creo que estaba ben preparado, pero xa che digo que o nivel é moi alto, e aínda que este xogando ben, hai outros xogadores que están facendo ben tamén, e hasta estiven xogando eso en setiembre, outubro, noviembre, e bueno, saliron algúns torneos bons, outros non tan bons, pero bueno, sempre pelexando e facendo bons partidos, aínda que ás veces non gañaba, pero sí que os 3 últimos torneos foronme de cara, o Open de Dayton en Estados Unidos que gañei o número 9 e o número 13 do mundo, e despois os últimos 2 do ano, que foi o Open de Hong Kong e o Open de Qatar, que son os torneos máis grandes do ano, e cheguei a cuartos de finais, e tivenlle que ganar nun ao número 5 e outro número 6. Entón, esos últimos 3 torneos foron os que me deron estar agora de estar de 10. Eres un home de mundo, porque para chegar a eses obxectivos que ti te marcas, un xogador de squash recórrese o mundo inteiro. Estás falando de Xapón, de Qatar, de Estados Unidos... Non sei como se leva esa vida de andar dun lado para outro continuamente. Home, preferiría estar aquí xogando torneos internacionais. Se nos puxeran a 30, 40 km a redonda, a verdad que agora mesmo firmaría. Cando tes 20 anos igual non, prefieres viaxar e todo iso. Non teño máis remedio que viaxar para facer o que me gusta, entonces... Pois bueno, hai cousas que non son tan boas, a min o viaxar non é que me encante, sobre todo cando te pasas 20 horas nun avión, facendo escala daqui para lá, e cando levas un mes e medio sin vir por casa, pois a verdad que se agradece. Pois bueno, agora xa aproveitei as navidades ben, estiven xa ca familia, cos amigos, ca moza e todo, nada, cas pilas recargadas para volver a coller o avión xa. É que hai que dicir que a Borja é difícil localizalo en Santiago, cando chamamos sempre está ou a piques de marchar para un lado ou chegando e xa case embarcando para outro, non? Estás un pouco sempre... Sí, xa digo que me gustaría estar un pouco máis por casa, pero bueno, tamén é verdade que temos que agradecer que nos tempos que corremos hoxe en día, pois que siga habendo torneos por todo o mundo, que o squash siga subindo e que os xogadores poidamos estar viaxando tanto. Porque se non estuviéramos viaxando tanto, querería decir que non habría torneos, a mellor habería que dar algunha clase incluso. Que sigues disfrutando a día de hoxe do squash? Ou cada vez foches disfrutando máis, ou cada vez vichelo máis como un traballo?
No, eu o squash sempre o vin da mesma maneira. Está claro que se non me ganara a vida desto, pois sí que me preocuparía porque teria que facer outras cosas que do aire non vive nadie, pero non, sempre tiven obxectivos, e sempre me gustou loitar por eles, e despois o que diste, o diñeiro, as outras cosas, pois chegan con eses obxectivos, non me preocupa especialmente o tema económico, sino o tema deportivo e o de mellorar cada ano e chegar a unha posición pois o máis arriba posible, e agora xa me quedan menos anos dos que me quedaron cando empecé, entonces aproveitalos ao máximo, dar o máximo de min para poder chegar ao máis arriba, e cando me retire, pois estar contento do mirar para atrás e estar satisfeito do que fixeches, non? Porque despois, cando te retires, xa non podes facer nada, entón haberá que facer agora. Eres un deportista destacado a nivel nacional, con todo o que conseguiches no mundo do squash. Consideras que non estás o mellor suficientemente valorado? Porque se fora de outro deporte seguramente se che prestaría máis atención. Non sei se tes un pouco esa sensación de... No, a ver, máis que nada a min non me interesa que o meu sexa máis famoso ou menos famoso, a mí o que me interesa é que o meu deporte se valore máis. Individualmente chégame que a xente que me valora, que sabe bastante no mundo de squash, a xente que coñece este deporte, me sento moi arroupado, a verdade, incluso xente daqui do Milladoiro e de Santiago que, bueno, tamén che animan e che apoian para que sigas subindo, porque isto un só non é capaz de subir. Eu si entreno, me marco obxectivos, tamén é pola xente que está detrás miña, tanto a familia como a miña moza, os meus amigos, a xente que lle gusta este deporte. Pero está claro que sí, que como deporte que é o squash, sí que me gustaría que estuvese un pouco máis recoñecido, porque creo que vai entrar dentro de pouco nas Olimpiadas, vai ser deporte olímpico, eso vai cambiar un pouco xa o deporte, creo que vai estar un poquinho máis arroupado polos medios, pero sí, que é un deporte moi duro. Bueno, a revista Forbes fai uns meses calificouno como o deporte máis saudable que hai, é o máis exixente, entonces, porque cando falan de squash a veces din que é un deporte moi agresivo, que hai moita polo tema do corazón, de non sei que, pois non, é o deporte máis saudable, entonces animar a xente para que se anime a xogalo, é un deporte que engancha moito, entonces a ver si bueno, a veces sale nos medios, pero bueno, estaría ben un poquinho máis. Que sentes ti cando entras no Milladoiro, no Squash Club Santiago, cando ves a xente que está ali adestrando, xente máis noviña, non sei se che veñen recordos de cando ti comezabas, agora que xa estás no alto, non sei cando é eso que se che pasa pola cabeza. Sí, a ver, ali temos unha moi boa cantera, xa levamos moitos anos, desde que eu era pequeno xa tiñamos moitos nenos xogando e agora hai máis nenos xogando, eso é bo, eso é a base. Eu nada, animos a que sigan adestrando, a que sexan humildes, porque, bueno, este é un camiño moi largo e aínda que chegues o máis alto, non tes por que cambiar tampouco, creo. E nada, que eu creo que adestrándose moito e dedicándolle horas, todo o mundo pode mellorar e chegar arriba, entonces nada, que se dediquen, que se divirtan tamén, que estudien, que é importante, e nada, contento de ver que o squash pois sigue crecendo aquí en Santiago. Por certo, non sei se che quedou unha pequena espiniña dese torneo que se celebrou en Santiago, como todos os anos, en área central, nesa pista tan chamativa de vidro que se coloca ali, que ao final non puideches chegar á final, non sei se che quedou aí un poquiniño... Unha espiña. No, a ver, é un torneo máis dos que xogamos nesto da PSA, xa che dixen antes que hai torneos que che salen mellor, salen peor, pero bueno, contento porque xoguei con un xogador alemán que está xogando moi ben, fixemos un moi bo partido, perdín por un par de puntos en cada set, en cada xogo, entonces, bueno, cando xogas ben e outro xoga mellor, solo lle podes dar a man e nada, volver a túa casa, adestrar máis duro para que a próxima vez as cousas cambien, pero... Facestes espectáculo, non? Sí, o importante é que a xente disfrutou, que as gradas se volveron a encher en área central, bueno, se non gana Borja Golán todos os anos, pois tampouco é unha desgracia, non? Está claro que o ano que ven pois intentarei volver, bueno, este ano xa intentarei volver a xogalo e a facelo ben, pero bueno, como xa che digo, hai moi bons xogadores e está entre os obxectivos, pero bueno, sempre pode haber alguén mellor ese día. E xa para rematar, falabas de animar os máis novos a que xoguen o squash, pero tamén que non descoiden os estudos, ti non os descoidaches, xa podemos dicir que eres xornalista, por fin, xa remataches a carreira. Sí, por fin, despois de 10 anos ou 12, xa non me lembro,
Bueno, pero ben compaxinadas as cousas. Sí, está claro que non se pode facer todo todo 100%, había que deixar algunha cousa de lado e escollín deixar de lado os estudios e concentrarme máis no squash. E, bueno, agora xa rematei, pero, bueno, estar aí por si algún día podo facer algo con iso, non? Bueno, pois a ver cando te vemos deste lado, non? Facendo as preguntas. Eu estou cómodo deste todavía, Estás verdade ben que aí. sí, polo menos por uns aniños. Eu prefiro tamén preguntar a contestar, así que estamos ben... Bueno, pois logo estamos cada un no seu Estamos ben. Pois moitísimas grazas, Borja, e que che siga todo indo moi ben, que non pase nada, e a seguir escalando postos. Veña, gracias a vos por invitarme. E nos deixámolo por hoxe, voltamos mañá con máis deportes, como sempre. Graciñas por atendernos.